Ola, lectores e lectoras, benvidos a este recanto literario onde vou facerme a booktuber. Son Isen e hoxe temos unha auténtica xoia literaria entre mans. Aquí está. O protagonista do noso encontro. Persuasión, de Jane Austen. Mirade que bonito exemplar, con esta portada tan elegante. Por que elixín Persuasión? Pois ben, o libro é un clásico da magnífica autora, Jane Austen, a que foi unha recoñecida novelista británica do século XIX. Aínda que a súa vida foi tranquila e sen grandes acontecementos, o seu legado literario ten un impacto significativo no feminismo e na representación das mulleres na literatura. Austen exhibiu novelas que retrataban a vida das mulleres da súa época, explorando temas como o matrimonio, a independencia e as limitacións impostas ás mulleres na sociedade. As súas obras desafiaron as convencións sociais e cuestionaron as expectativas de xénero do seu tempo. A súa novela cume foi Orgullo e Prexuízo. Seguro que oístedes falar dela. Volvendo ao noso libro, vou contar algún detalle sobre a novela, pero non te preocupes, vou liberar unhas migallas da trama. Persuasión mergulla na vida de Anne Elliot, unha muller intelixente e sensible que nun pasado distante foi persuadida a romper o seu compromiso co capitán Wentworth, debido a que a familia non o vía como apropiado para a súa posición social. Agora, 8 anos despois, o capitán Wentworth regresa co seu éxito naval a vida de Anne e ela está a piques de enfrontarse ás consecuencias do seu erro do pasado. O narrador omnisciente é como un confidente íntimo que nos revela os pensamentos máis recónditos dos personaxes. E Jane Austen ten unha pluma magnífica porque consegue facernos sentir que estamos vivindo na época victoriana. A escenificación está moi lograda e é como un viaxe no tempo. Basicamente nos transporta ao mundo da alta sociedade do século XIX. Na miña opinión, non sei se foi cousa miña, pero este libro pareceme mellor ambientado e fíxoseme máis doado de ler que Orgullo e Prexuízo, ainda que este é un libro máis curto que el. Iso sí, os dous gustaronme por igual, pero gustoume máis o protagonista masculino deste libro e conectei mellor con Elizabeth Bennet ca con Anne. E así, amigos e amigas lectores, Persuasión ofrece unha historia romántica con cerebro e un toque feminista. Espero que disfrutarades do vídeo e quedarades con ganas de descubrir a obra por vós mesmos. Saúdos e ata a próxima!